Estaremos aquí toda a noite porque o Ayuntamiento quere cerrar as instalacións, clausuralas, e nós o que queremos é traballar. O PP roubanos até a posibilidade de tomar un café na estación de autobuses de Compostela. Logo de 40 anos aberta, a cafetería bota o peche debido ao desleixo do goberno municipal do PP, probablemente máis preocupado polos escándalos de corrupción que no futuro de 6 traballadores da estación da cidade máis turística do país. E todo debido a un concurso con requisitos difíciles de cumprir para calquera que optase a concesión. 150.000 euros en obras para só 8 anos, o que provocou que este martes a cafetería tivese que botar o peche. Porén, os 6 traballadores e traballadoras, apoiados desde a CIGA Servizos, continuaron nas instalacións garantindo a prestación deste servizo con normalidade. Reclaman un novo concurso e a prórroga da actual concesión mentres non se resolva. Inicialmente Tusa, o que sacou nos medios de comunicación, é que para paliar o servizo da cafetería vai poñer máquinas vending, pero nós aquí si sospeitamos que isto sea unha estrategia por parte do Concello de Compostela para fechar a cafetería, conseguir tempo no medio para evitar ter que xogar o persoal e así adxudicar a unha nova empresa con libre de cargas por completo, seguramente con persoal en situación máis precaria con peores condiciones de traballo. Situación neste momento actual é unha situación irregular. Non estamos nin despedidos, nin temos dereito a cobrar o paro, nin nadie se fai cargo de nós. A empresa que acabou a concesión mándanos a Tusa. Tusa di que non ten dereito. Entón, isto é unha situación irregular. E nós vamos estar aquí mentre non nos arreglan o tema. Este é un tema político que, se queren, podelo arreglar. Pois nós aquí non vamos a salir hasta que nos arreglen o tema. Sen os traballadores non funciona ningunha engranaxe. Neste caso, tampouco a máquina do café.